A idea do cartel, en principio, chámame a organización do festival, Jorge Godás, e díceme: "Mira, gustaríame que este ano o cartel estivera basado e fixera homenaxe á película La Rosa Púrpura del Cairo", que é unha película de Woody Allen. Entón, dime conta que unha das escenas máis importantes da película, e quizá por a que máis se recorda, é cando o protagonista se dirige á chica desde a pantalla e a invita a entrar, ou el sale a convivir con ela e participan os dous, non?, na vida real. Pois eso, máis ou menos, é o que intentei plasmar na parte da ilustración. Quixen que tanto o personaje masculino como o femenino tiveran un parecido ou un toque ou recordaran os actores da película, pero que non foran exactamente eles, non? Por eso de aí ven a vestimenta, bueno, o toque da época da película, non? Despois, pa min era moi importante a mensaxe que quería lanzar no cartel, que era que ese actor que sale da pantalla invita ao espectador a entrar no Festival de Curtas. Dícelle: "Ven e participa con nós". O cartel, aparte de facer un guiño á película, fai un guiño importante á época que estamos vivindo, que por desgracia é a pandemia, non? Entonces a personaxe femenina leva máscara. Para min era importante porque quería recalcar que o mundo da cultura sí se poden facer cousas na actualidade, inda que estemos no momento que estamos. E eso xa o demostrou o Festival de Curtas, o sea, pódese facer un festival con protocolos no que a xente vaya organizado e non vai pasar absolutamente nada. Nas butacas pois hai representados distintas siluetas de personaxes do cine que non os vou desvelar porque así cada un podedes un pouco xugar a descubrilas, non? Incluso hai aquí un obxecto que aparece que tamén me gustaría que a xente se matara un pouco a saber que é, non? Despois na parte de arriba do que é todo o que dá información do cartel, pois está basado un pouco nos carteles dos cines do Broadway, con esas luces, que era unha estética maravillosa. Está dibuixado a man, despois digitalizado, e á hora de compoñelo hai unha parte, esta vez utilicei na zona da pantalla detrás do personaxe hai fotografía. Hai unha fotografía do auditorio traballada e con unha textura como de película antigua. Espero que veñades ao FIC, espero que nos vexamos alí. Bueno, espero que o cartel cumpla a súa función, que guste, e nada, que vos divirtantes xogando un pouco tamén con ela a descubrir esas persoaxes que están por aí ocultas.